Bos días a todos. Vamos a dar comezo ao pleno de reclamación de presupuestos de 7 a 3 de agosto. Antes de iniciar o pleno, quero dicir a todos ustedes que teñen aí un pequeno sobre con, creo que son 3 gafas que están así repartidos aos funcionarios, por eso non nos ten aquí nin a secretaria nin a interventora. Os demais teñen todos para o día do eclipse, para que poidamos conservar a visión sin grandes problemas, vale? Empezamos co contenido do pleno. Pois, bueno, pois nada, vamos a ter, aquí non temos acta, me parece, co cual o primeiro punto é a reclamación ao presupuesto. Pois eu entendo que é realmente unha pérdida de tempo que nos fan pasar os que nos traen esta reclamación. Pero bueno, vamos a dar a palabra para que nos expliquen por que nos traen esta reclamación, que é a súa, ben en función da reclamación feita polos concelleiros do bloque. Ten a palabra para explicarnos por que nos fai de novo unha reclamación exactamente igual que a do ano pasado. Ten a palabra. Bueno, facemos a reclamación, vostede sabe perfectamente por qué, xa se explicou ano pasado. Efectivamente, se podo rematar a miña intervención sen ninguna interrupción, sería positivo. Únicamente digo iso, vostede está collendo o costume de falar e interrumpir cando lle gusta o que dicimos. Creo que é unha costume, aparte de desagradable, moi mal educada, e prégolle, por favor, que se absteña de interrumpirme na quenda da palabra, porque, como lle dixen no pleno de xuño, eu non fago iso, señora. Vou chamar a orden por primeira vez. Chame máis que aquí. Retiro de mal educado, porque non vou a retirar. Non vou a permitir ao tribunal que o fagan este. Deixe de interrumpirme nas quendas da palabra e eu deixarei de empregar esa terminoloxía. Cando eu decida. Vale. Perfectamente. Me parece que son o que dirijo o pleno e podo interrumpilo cando me considero oportuno. Desde logo que non. Desde logo que non. Sí, bueno, sigue. Empezo, máis que seguir. Se podo facelo sin interrupción sería, desde logo, unha fortuna. Dun tempo a esta parte, parece que isto é costume aquí. Ben, o motivo polo que reclamamos estes orzamentos, en efecto, o mesmo que o ano pasado, xa lle foi coñecido desde despois do pleno de xuño. O motivo polo que o facemos é porque vostede leva máis de 10 anos, seguramente máis de 15, incumprindo a norma con respecto á presentación dos orzamentos. É tan sinxelo e tan complexo ao mesmo tempo como ese. Xa lle lín o ano pasado os pasaxes da norma que vostede incumple, xa o sabe vostede perfectamente, non os vou a ler agora, simplemente vou nos a resumir dicindo que vostede tiña que ter presentado o primeiro borrador de orzamentos do ano 26, no mes de outubro do ano 25. A aprobación provisional dos orzamentos, a aprobación final dos orzamentos tiña que estar feita no mes de decembro do ano 25. Estamos agora en agosto do ano 26 cos orzamentos sin aprobar de maneira definitiva. Fala vostede de pérdida de tempo. Se vostede tivese presentado o primeiro borrador dos orzamentos no mes de outubro do 25, estaríamos tendo este pleno en decembro do 26 cos orzamentos aínda entrando en vigor no ano posterior ou no tempo posterior. Poderíamos ter un debate como a norma quere que o teñamos. Vou a ir de seguido aos motivos polos que nos reclamamos isto, pero en todo caso quero comezar por dicirlle que, bueno, o noso grupo, de novo, como xa non é a primeira vez que temos este debate, coñece perfectamente que vostede vai a facer unha réplica, vai a aludir a cousas que non teñen nada que ver con o Outeiro. Adiántome iso, pedirlle por enésima vez por parte do noso grupo que fale de Outeiro de Rei, que deixe de traer aquí o embarrado da política estatal, que deixe de traer aquí o que medios de televisión e outro tipo de espacios xa van a tratar suficiente, outros temas que non nos competen, e fale de Outeiro de Rei. O amigo de Marcial Dorado, que fai a veces, un día sí e outro non, de voceiro do seu partido en Madrid, dicía nun momento, unha cita que eu xa lle trouxen aquí en xuño, que é: un goberno sin orzamentos non goberna nada. Leva vostede 8 ou 9 meses deste ano 2026, desde logo máis, desde outubro do 25, sin gobernar entonces. Esa é unha das preguntas que temos que facer, non? Botarálle vostede a culpa a quen ocupa hoxe a cadeira no Estado, botarálle de maneira falaz e de maneira, manipuladora. Lembro que vostede presentaba os orzamentos tarde, no ano 16, no ano 17 e no ano 18. En ningún deses tres, a persoa a quen vostede lle vai a botar a culpa estaba sentada no asento da presidencia do goberno, e vostede seguía presentando os orzamentos tarde, co cal non utilice ese tipo de tácticas, prégollo e aborde a situación en Outeiro de Rei. Na súa lógica, na súa persoal, na do seu partido, as cousas só están mal se as fai alguén que me cae mal. Se as fai alguén que me cae ben, eso está ben feito, Dios o bendiga, non?
parece isto o escalafón moral ou a medida moral dun meniño de 8 anos, ademais un meniño, en todo caso, caprichoso. Non lle importa que Mañueco prorrogase orzamentos, non lle importa que Ayuso prorrogase orzamentos no pasado, o que lle importa é, bueno, que está ben que vostede o faga e está mal se o fai outro partido que non é o seu. De novo, déixese de espellismos, de falacias de argumentación, de hipocresías morais e conteste as preguntas directamente á cidadanía do Outeiro. Por que non presenta as contas en tempo? Por que leva 15 anos presentando as contas fora de tempo tendo maioría absoluta? Vostede podería, se quixera, presentar as contas en tempo, non o fai porque non lle peta. Por que, ao pouco de aprobar as contas, fixo o ano pasado, e nós non temos ningún tipo de dúbida de que o vai a volver a facer, abre vostede procedementos de recoñecemento extrajudicial de créditos, modifica os orzamentos de tal maneira que o aprobamos aquí, dentro dun par de meses xa non vai a ter demasiado reflexo con respecto á realidade. Explique á cidadanía do Outeiro por que concellos do mesmo tamaño, con competencias parecidas, con orzamentos compostos de naturezas similares, con composición comparable nos plenos, presentan as contas en tempo e vostede non o fai. Por que a Diputación e a Xunta da Galiza, que son os seus maiores contributos aos orzamentos, presentan o ano pasado as contas e vostede non o fai? Explica á cidadanía do Outeiro do Rei por que ignora constantemente os informes de intervención en materia contable e presupuestaria, de maneira total e absolutamente deliberada. Vostede non vai a responder a estas preguntas e vai a facer algún truco de salón. Por qué? Porque non ten resposta a ninguna destas preguntas. E se a tuvera, vostede non ten o valor nin ten a valentía política para ofrecer a este pleno as súas respostas. Utilizará falacias de argumentación para esquivar e utilizará, en todo caso, mecanismos para non afrontar a súa propia cobardía e a invalidez dos seus argumentos. A vostede gustaría vir a este pleno e dicir que non aproba as contas en tempo porque non lle peta, porque non lle dá a gana e porque a vostede a lei non lle importa un demo. Non o vai a facer. Vostede vai a seguir indo cara adiante. Non, vostede pensa, dixenlle no último pleno que me apenaba moito, que despois da cantidad de anos que leva vostede en política, vostede non entende nada da política. Vostede cree que o feito de gañar eleccións lle dá carta blanca para facer o que queira, como queira e onde queira. Non lle interesa a vostede a democracia, nin lle interesa a vostede a cidadanía do Outeiro do Rei. Gobernar, señor alcalde, non significa facer sempre o que a un lle peta, o que a un lle ven á vontade. Hai que estar e hai que xestionar e hai que explicar á cidadanía que lle vota a vostede, pero tamén a que non lle vota a vostede por que fai as cousas e como as fai. Vostede esquece moi acotío, acabo de facer no primeiro minuto deste pleno, esquece que os membros deste grupo municipal somos cidadanía do Outeiro do Rei. Esquece tamén que 791 persoas que nos votaron nas últimas eleccións locais son tamén cidadanía do Outeiro do Rei. Democracia é debater, incluso cando non nos gusta o tema ou non nos gusta o que imos a escoitar. Democracia é consensuar, incluso cando os votos dos outros non nos fan falta. Democracia é pactar, é chegar a acordos. Democracia non é impoñer constantemente o seu criterio e bloquear de maneira sistemática as iniciativas da oposición. Democracia é explicar o que se fai a oposición, porque son cidadanía e porque levan a cabo unha labor política, pero tamén a cidadanía que esta oposición representa. A democracia é ser transparente nas contas, é cumprir a lei e dar explicacións cando se lle piden, non tildar de perdas de tempo o que é unha iniciativa, en todo caso, lexítima desta oposición e da cidadanía a que representa. Remato xa facendo un clamor que facía durante a miña intervención. Déixese de sobrevolar as cuestións, déixese de mecanismos e déixese de falacias. Conteste a cidadanía do Outeiro do Rei sobre o tema que nos trae aquí hoxe, que son as contas. Déixese de falar de temas que non competen a este pleno e déixese de falar de temas que non son os que están na rodilla. Explique por que non presenta as contas en tempo, por que as modifica ao pouco de aprobalas, por que outros concellos fan o que vostede é incapaz de facer e por que ignora constantemente os informes de intervención e a lei en materia contable. De momento nada máis. Gracias. Vale, pois, aparte de ler yo ao final a proposta que vamos a facer, pois eu quero contestar algunhas cousas. E quero contestarlle... Podo intervir, perdón? Podo intervir? Ah, sí, perdón. É que como era, pensei que non querías intervir. Sí, non, por suposto, faino, sí. Sin ningún problema, vale. Vale, bueno, grazas e boa tarde a todos e a todas. Perdón, Vale, hoxe traemos este pleno a resolución respecto ás alegacións do BNG aos orzamentos do 2026 e a súa definitiva aprobación. Unhas alegacións que o alcalde propón rexeitar por criterios estrictamente técnicos. Vaya por diante que o meu voto non vai depender de quen asine un papel ou de se a cortesía institucional se rompeu o pasado 15 de xuño. Isto consta no documento que eles presentaron. Hoxe non o comentaron.
co baile de datas da Comisión e do Pleno. O meu voto e a miña intervención de hoxe van dirixidos ao fondo do asunto, a realidade que o equipo de goberno quere tapar hoxe co rodillo da súa maioría absoluta. Señores concelleiros e señoras concelleiras do Goberno Municipal, hoxe aproban definitivamente o orzamento do 2026, pero apróbano en pleno verán, co ano fiscal xa ferido de morte. Vostedes tiñan a obriga legal, segundo o artigo 168 do texto refundido da Lei de Facendas Locais, de presentar este proxecto antes do 15 de outubro de 2025, con 10 meses de atraso. Xurídicamente dinnos que non pasa nada, que o prazo é indicativo, pero económicamente e socialmente para este municipio o atraso é unha auténtica catástrofe. E o máis preocupante é que isto sucede ano tras ano, a pesar de ter vostedes a maioría absoluta e de non depender de ninguén, só da súa vontade, para levar adiante a elaboración do orzamento. Como concelleira do Grupo Socialista, teño o deber de explicarlles aos veciños e as veciñas as consecuencias prácticas da súa desidiosa xestión. En primeiro lugar, querolles volver dicir, como xa comentamos no pasado pleno de xuño, que aproban un orzamento extemporáneo e de mera formalidade. Un documento que nace prácticamente caducado. Mentres hoxe levantan a man para votar estas contas, os seus servizos económicos deberían xa estar redactando o orzamento de 2027. Van encadear un ano de parálise con outro de improvisación. En segundo lugar, hoxe comeza un auténtico encaixe de bolillos de xeito retroactivo. Durante 6 meses, este Concello funcionou cos cartos prorrogados de 2025. Agora teñen que meter a presión, de golpe porrazo, todas as facturas e ingresos do primeiro semestre nas novas partidas. Saben o que significa iso? Colapso administrativo para os funcionarios e descontrol para o diñeiro público. En terceiro lugar, falan vostedes de investimentos na vila. A quen pretenden enganar? Estamos a mediados de ano, entre que o orzamento se publica no BOC, entra en vigor e se redactan os pregos, se licitan e se adxudican as obras, o ano fiscal de 2026 estará rematado. Esas promesas que hoxe aproban van quedar no caixón e pasarán como remanente ao ano que ven, sen que os veciños vexan unha soa mellora. E o máis grave, poñen en risco os cartos que veñen de fora. Moitas das axudas da Deputación, da Xunta ou do Estado exixen prazos de xustificación estritos antes do outono. Con este calendario a contrarreloxo que vostedes inventaron, corremos o risco real de perder subvencións por falta de tempo material para tramitalas. Señores e señoras do Goberno, vostedes teñen os votos para rexeitar as alegacións de hoxe para aprobar o que queiran. Teñen a maioría absoluta, pero non teñen a razón nin a responsabilidade. Con este atraso demostraron unha total incapacidade de xestión. A súa maneira de gobernar vai intrínsecamente ligada á improvisación, ao vai tirando que algo haberá que facer. Por iso, como concelleira, o meu voto non vai ser unha simple postura política sobre as alegacións de terceiros. O meu voto vai ser un non rotundo á súa folganza económica, un non a este orzamento serodio que condena o noso municipio a perder un ano de oportunidades. E teñano claro, a partir de mañá fiscalizaremos cada modificación de crédito que traian a este pleno para corrixir este despropósito e agardaremos firmes na tamén retrasada Comisión de Contas para revisar ata o último céntimo que gasten as presas. Por certo, quero lembrarlles que esta Comisión de Contas tiña que estar celebrada antes do 1 de xuño e ni sequera recibimos a convocatoria correspondente. Grazas. Pois, en contrastación aos dos grupos, aunque, insisto, ao final faremos a proposta definitiva para aprobar, para a súa aprobación se procede. Se me sorprende a postura do BNG, posto que absolutamente non fai ninguna alegación a ningún tema político con respecto á elaboración do presupuesto, que debe de estar formulado perfectamente, non desde o punto de vista legal, que por suposto, sino desde o punto de vista político das inversións, porque non vexo absolutamente ninguna alegación ni ninguna crítica, como tampouco houve prácticamente no pleno de presupuestos. Realmente o único que queren é torpedear de alguma maneira, retrasar, porque non quero pensar que queiran ter un pleno máis para cobrar outra dieta. Non quero pensar eso, porque realmente co que reclamaron o ano pasado, este ano volven a facer literalmente prácticamente o mismo, non ten moito sentido. Pero bueno, alá ustedes, que a súa forma de facer política.
Nosotros, evidentemente, temos dito moitas veces, temos a maioría absoluta suficiente, temos ao largo de moitos anos, e, polo tanto, creemos que temos a razón, porque os veciños nos la dan cada 4 anos que temos a ocasión de presentarnos. E a ustedes lle la quitan. Entonces, ou é que ustedes non lles transmiten ben as súas posturas para que os veciños creen en ustedes, porque como ustedes solo pronostican neste Concello desastres, non? BNG e vexo que o PSOE vai na mesma dirección. Pero é que o PSOE me parece todavía máis grave, despois de sostener un goberno que durante unha legislatura inteira, xa sei que eso non lles gusta. Ustedes só queren que eu fale do que ustedes queren que fale. Sí que ten que ver que o goberno central é o que nos debería dar exemplo a todos os demais. Empezando polo goberno central, e que ademais é o que realmente, a través deses presupuestos do Estado, vamos a saber os que temos os demais administracións, é o primeiro que debería aprobalos, con moita máis anticipación. Ese sí que era necesario que os aprobara non ao mellor en diciembre, senón en setiembre do ano anterior, para que as demais administracións que dependen deles económicamente, pois foran elaborando os seus presupuestos. Entón, ustedes teñen a cara dura, porque non se lle pode chamar de outra maneira, tanto o partido do goberno como o partido que o sostén, que neste caso é o Bloque, porque ten a mesma responsabilidade, pois, a pesar de votar unha legislatura inteira sin ter presupuestos, nos dicen a nosotros que por que non aprobamos o presupuesto en xaneiro. Pois eu xa lle lo expliquei varias veces. É moi sencillo. Hai unha serie de aportacións as infraestructuras que fai este Concello ao largo do tempo que realmente non están aprobadas a 1 de xaneiro. Algúnas sí e outras non. Entón, lógicamente, tendríamos que fazer uns presupuestos que serían absolutamente ficticios. Se poñíamos o que creemos que vamos a ter, podía ser que nos equivocáramos, e se non poñíamos o que vamos a ter, pois realmente non pondríamos nada, porque non tendríamos todas as inversións, todas as aportacións que veñen de outras administracións que teñan a obligación de facérnolas, pois da maioría das administracións chegan tarde. Eu dixenlles na aprobación do presupuesto que seguramente ainda non habíamos recibido todas os apoios económicos e financeiros de outras administracións nese momento. Pois é verdad, porque ainda fai moi poucos días que nos chegou algunha subvención que vamos a incorporar e que vamos a tratar en plazo. A pesar de darnos uns plazos tan cortos, vamos a tratar en plazo, e cando ustedes se preocupan de que perdamos subvencións, pois hasta ahora non perdemos ninguna. Hasta ahora non perdemos ninguna. Espero que tampouco as perdamos no futuro. Entón, por lo tanto, eu quero lle decir que agora penso mesmo do Bloque, antes do PSOE, antes pensaba do Bloque, que só querían facer isto por enredar, por retrasar todavía máis algo que lles parece que ven tarde, e non sei se é tamén por cobrar a dieta de asistencia ao pleno, porque outra explicación non a ten. Vaya. Cando funcionamos con un presupuesto prorrogado. Non funcionamos sin presupuesto, funcionamos con presupuesto prorrogado. Para este municipio é unha catástrofe, pois claro, ustedes evidentemente as súas intervencións sempre son catastróficas por parte dos dous grupos, pero temos a suerte que nin os ciudadanos de aquí, nin os de fora lles fan caso, porque os de aquí nos siguen votando con maiorías absolutas, ademais moi importantes ao largo dos últimos 40 anos. O señor Vieito falaba de 10 ou 15 anos. Pois non, o equipo de goberno do PP leva gobernando neste Concello por do orden de uns 43 anos. Non leva 10 nin 15. O sea, usted xa sei que é novo todavía aquí, pero xa para que lle quede claro, non? Pero sempre con maioría absoluta. Nosotros nunca pretendemos gobernar sin ganar, como fan outros, que sí que o fan. Non fai falta ir moi lexos, cando poden. Pero, bueno, xa lle lo teño dito algunhas veces, iso tamén o facía Franco nas súas boas épocas, gobernaba aunque non ganara electoralmente. Ustedes eso non lles importa, nosotros sí que nos importa. Nosotros primeiro vamos ás eleccións, ganamos as eleccións, temos a maioría absoluta, despois explicamos ya a oposición o que facemos, e como non lles vale, e como ademais non son capaces de remontar esa situación política que teñen,
Pois claro, eu tamén podo entender que ustedes lles escoeza, lles parezca increíble e lles parezca que despois, a pesar de todo o que ustedes dicen, pois a xente non lles faga caso. Espero que sigamos na mesma situación, na mesma dirección. E ustedes non se preocupen que os concelleiros do PP, eu entendo que eles saben perfectamente o que teñen que facer. Eles votarán o que creen en conciencia. Non creo que voten polo que lles pida un concelleiro do Bloque nin do PSOE. Bueno, como lle decía que decía o señor Vieito que levábamos máis de 10 ou 15 anos aprobando presupuestos, non, levamos máis de 40 o grupo do PP, aunque non fora eu do alcalde, pero tamén debo levar como uns cerca de 30 ou así, pois aprobando tamén presupuestos. Eu estou quero ter un debate, pero é que todos os plenos temos un debate. E máis usted fala o tempo que lle dá a gana. Incluso cando lle dan 5 minutos se cabrea, con 5 minutos, que é o que teñen a maioría das administracións, e vai ao contencioso para ver se lle dan máis. Incluso eso non lle chega. Pois non sei se usted non está capacitado para debatir, non sei cal é o problema, non? De momento levo falando todo o tempo de Outeiro. De política nacional, pouco lle falei, só lle falei... Non está no uso da palabra, xa o sabe, pero é igual, non? Foi unha tosiña. Sí, porque usted é moi educado, por eso é igual, aunque non esteja no uso da palabra, falar. Collo o exemplo do magnífico alcalde do Outeiro do Rei. Sí. Desde logo, eso a mí non me vai afectar. A mí afectame o que digan os veciños, o que fagan e o que voten. O que diga usted realmente non me afecta absolutamente nada. Díceme que non utilice o tema do goberno, cando usted fala de Mañueco, fala de Ayuso, fala de Feijóo. Usted mencionou esas 3 personas que eu que sepa non son daqui do Outeiro de Rei, nin teñen nada que ver no goberno de Outeiro. Usted diceme que eu non entendo nada de política, pois é posible. Solamente que realmente se o que entende de política sacan os resultados ridículos como a ustedes, eu non quero entender nada. Durante 4 décadas, se realmente os que entenden de política son ustedes, eu non quero entender nada. Cando me paso o que lle pasa a ustedes, desde logo dedicarei a outra cousa, se me queda tempo. Ustedes falan de democracia, outra vez. É pactar. Pactar non é democracia. Democracia é gobernar. E a aceptar as maiorías. Aceptar o que gana. E sin trampas, deixar gobernar o que gana. Eso é democracia. Eso é democracia auténtica. Explicar a oposición, hombre, eu creo que nós non vimos aquí para explicar a oposición. A oposición eu creo que debería de vir formada da súa casa. Debería de saber o que ten que facer e debería saber, porque a información teñen absolutamente toda. Entón, se además quere que lles diamos clases de algo, non lle las vamos a dar. Primeiro, porque non temos obligación, e segundo, porque non tendría sentido, non? Entón, ustedes, se non viñan a formar da casa, váyanse formando, porque eu creo que despois de 40 anos, estando na oposición, xa deberían de saber un pouco o que deberían de facer. E usted diceme que contesta a ciudadanía de Outeiro. Eu todos os días falo para a ciudadanía de Outeiro. Desde logo, para ustedes non me preocupa nin o máis mínimo. Me preocupan, se acaso, un pouco os seus votantes. Ustedes, nin o máis mínimo. Xa lle lo digo para que quede claro. Os seus votantes, para min, son ciudadanos máis de Outeiro de Rei. E eu teño en conta cando actúo, sempre. Ao mellor non todo o mundo fai igual desde outras administracións. Porque en algunhas administracións, pois, ao mellor os ciudadanos de algún concello ou de algún entorno, pois, lles castiga, aunque hai ciudadanos, como é lógico, de todo tipo. E, polo tanto, eu creo que pouco máis lles teño que explicar, porque, ademais, realmente, se non fora precisamente porque nos estamos transmitindo en directo, porque nos ven despois, e porque eu quero que os ciudadanos de Outeiro sepan que cando tomamos decisións na dirección que seña e non lle facemos máis ou menos caso á oposición, é cargados de razóns. E por iso realmente podemos o debate, porque senón
realmente debatir con ustedes non ten absolutamente ningún sentido, porque ustedes son capaces de decir o máis increíble, de sostener o máis increíble e de querer ter razón aunque non teñan votos. Pois non teñen razón nin teñen votos, non teñen ninguna das dúas cousas, porque a razón non la dan os ciudadanos e os votos tamén non os dan eles. Entón, a cada un nos poñe no sitio que eles consideran. E, ademais, os que somos demócratas de verdad, deberíamos nos conformar con que nos poñen. Pero hai algúns que non se conforman, entón, cando non son capaces de incidir nun presupuesto, que ademais nin se esforzaron, porque ademais nin se esforzaron, siquiera, en facer un debate no presupuesto, dicíndonos que cousas do presupuesto non lles gustan, que obras querían facer, que non sei que cousas facemos que non lles gustan. Non, nin siquiera se esforzaron en eso, simplemente van a temas de entorpecimiento, de paralización, de retrasar, pois a ver se poden retrasar 15 días máis o presupuesto, que ustedes critican que ven tarde, resulta que intentan retrasalo 15 días máis, que é máis ou menos o que vai pasar, a convocatoria dun pleno, aprobalo, publicalo, pois iso é o que van a facer ustedes. Cando realmente non dixeron ninguna palabra con respecto ao presupuesto, con respecto a que tipo de inversión, onde se fai, non sei que non chega a tempo. Con eso teñen o debate dos presupuestos feito desde que ustedes están aquí. Algún día, ahora, eso, abandonaron, pero algún día tamén metían neso o gallego. Bueno, pois eu eso non o entendo, e realmente nin o entendo, nin o quero entender, nin me preocupa, porque realmente a mí o que me preocupa é darlle servicios, darlle calidade de vida e que este concello progrese, e progrese como mínimo ao ritmo de todos os do entorno. E de momento, pois o que conseguimos non é que progrese ao ritmo de todos os do entorno, senón que teña un crecimiento por encima de todo os do entorno. Entonces, realmente eu non vou a copiar nada de outros concellos, porque de outros concellos que teñen menos crecimiento que a nós, realmente non temos nada que copiar. Nosotros temos un desenvolvemento económico e social, eu creo que ao nivel, polo menos, e evidentemente non teño por que criticar a ningún dos outros concellos, pero como mínimo ao nivel deles, entón non teño que copiar nada dos demais. Nosotros seguiremos aplicando a nosa política, seguiremos facendo o que consideramos que é mellor por nosos veciños. Quero deixar ben claro que evidentemente nós nunca perdemos ninguna subvención por aprobar o presupuesto na fecha que o aprobaron. Ustedes só deixan mentiras sueltas para ver se alguén o cree. Decía un colega de ustedes, difama que algo queda. Pero realmente, en un concello tan pequeno como este, que nos conocemos todos absolutamente, pois nos vale de moi pouco mentir. Realmente o que vale é o que facemos e non o que decimos. E desde logo eu sempre vou estar no tema de mellorar este concello, de darlle os mellores servicios, de atender a todos os ciudadanos, e desde logo, con este tipo de oposición, non penso facerlle moito caso. Mais ben, ningún, para que quede claro. Porque realmente todas as propostas que ustedes fan son de entorpecer, de enredar, pero nunca son de facer que este concello poida mellorar, que os seus ciudadanos teñan algún servicio mellor e que poidamos ir nunha dirección realmente mellor para este concello. E cando lles toca estar nas administracións que ustedes gobernan, pois realmente tampouco axudan nada, porque cando lles falaba no presupuesto que é posible que tuveramos algún axuda de outras administracións, pois sí que nos acaba de chegar unha subvención da Xunta fai poucos días. Pero, sin embargo, da Diputación de Lugo non nos chegou ninguna, nin ningún convenio especial como fan con outros concellos, nin cousas deste tipo. E ao mellor a ustedes tampouco lles gusta que fale da Diputación, pero é que teño que falar porque nos afecta a nós directamente no que fan. Tanto é así que nin sequera nas súas carreteras, e temos unha muestra, que cando a reparan, nin sequera reparan os baches, nin sequera reparan as fochancas. O sea, que mira hasta que nivel de sectarismo chegan ustedes cando actúan pensando que ese concello non é noso. Pois o concello non será de ustedes, esta velocidade non será nunca, pero si hai veciños de todo tipo que eu creo que hai que atendelos. Xa lles dixen algunha vez, pois ustedes imagínense que nosotros fóramos tan sectarios como son ustedes e cando se funde un foco, por exemplo, por poñer un exemplo, de un concelleiro do Bloque ou do PSOE, ou dun interventor que sabemos perfectamente quenes son, pois non o arregláramos. Pois realmente se nos podría tachar de sectarios
E iso é o que están facendo ustedes pois, con algunhas cousas, como un exemplo que acabo de mencionar agora, porque non hai máis que ir pola carretera da Diputación que vai desde a prisión pa diante, que estuvo absolutamente deteriorada ao largo do tempo, e agora cando van a reparar, ni siquiera son capaces de reparar dúas fochangas que teñen no borde, non sei por qué todavía. E non o acabo de entender, que eu xa fixe unha pregunta na Diputación no seu momento. É que non o acabo de entender. E simplemente lle poñen ali unha señal, pois non sei, pois unha carretera canchura que ten, cando se crucen dous coches son máis seguros, esperemos que haxa suerte, o máis seguro é que algún deles caiga nese furado. Pois esa é a responsabilidade de ustedes, bloque só é o bloque. E voulle pedir á secretaria, se fai o favor, que nos lea a proposta para que quede claro que propoñemos para a desestimación desta reclamación deste presupuesto. Señora secretaria, por favor. En data 21 de xullo de 2026, Elvira Lombao Vila, Noelia Pardeiro Fonpedriña e Miguel Vieito Villar, veciños deste municipio e concelleiros do Grupo Municipal do Benega no Concello de Outeiro de Rei, ao abeiro da legislación vixente, presentaron por rexistro de entrada diante da aprobación provisional do orzamento municipal para o ano 2026, que tivo lugar en pleno de data 25 de xuño do ano en curso, a súa publicación no Boletín Oficial da Provincia de 1 de xullo do mesmo ano, pois dentro do plazo legalmente habilitado presentaron unha reclamación ao orzamento por adoecer, según consideran, o procedimento de aprobación de defectos de nulidade invalidantes do mesmo. No primeiro lugar, debemos atender a legitimación dos concelleiros para presentar alegacións ao orzamento municipal. Os membros das corporacións locais en canto tales, e a salvo de que unha norma recoñeza expresamente, non poden presentar alegacións ou reclamacións no trámite correspondente dun procedimento administrativo que se este instruindo no seo da corporación local da que forman parte. Esta posibilidade, con carácter xeral, está prevista para os posibles interesados ou, no seu caso, veciños ou cidadáns, pero non para os membros das corporacións locais cuxa intervención no asunto debe delimitarse ao exercicio da iniciativa política que lle recoñece a legislación de réximen local. Así o dispón o 170 da Lei das Facendas Locais en relación a quenes están legitimados para presentar alegacións, que di los habitantes en el territorio de la respectiva entidad local, los que resulten directamente afectados aunque no habiten en el territorio de la entidad local, y los colegios oficiales, cámaras oficiales, sindicatos, asociaciones y demás entidades legalmente constituidas para velar por intereses profesionales o económicos y vecinales cuando actúen en defensa de los que les son propios. Porén, debemos entender que a alegación presentana como veciños do Concello de Outeiro de Rei e non como concelleiros do Grupo Municipal do Benega. Por outra banda, o 172 da Lei de Facendas di que únicamente poderán entablarse reclamacións contra o orzamento polos seguintes motivos. Primeiro, por non terse axustado a súa elaboración e aprobación aos trámites establecidos na propia Lei de Facendas. Segundo, por omitir o crédito necesario para o cumprimento de obrigas exixibles á entidade local en virtude de precepto legal ou calquer outro título lexítimo. E terceiro, por ser de manifesta insuficiencia os ingresos con relación aos gastos orzamentados ou ben destos respecto ás necesidades para as que este previsto. Miguel Vieito Villar, Noelia Pardeiro e Elvira Lombao plantexan as súas alegacións en base a disposto no 172A, isto é, por non terse axustado a súa elaboración e aprobación aos trámites da Lei de Facendas. A primeira alegación di que o orzamento correspondente ao ano 2026 é sometido a aprobación inicial en pleno de 25 de xuño, que foi convocado en data 19 de xuño após da celebración dunha comisión informativa de asuntos do pleno, que a su vez a súa celebración foi no día 15 de xuño. A notificación da mesma. Con esta convocatoria da Comisión Informativa de Asuntos de Pleno realizada o 15 de xuño, o Concello rompe coa cadencia habitual nas convocatorias das sesións plenarias que viña sendo convocar a informativa para o luns da mesma semana de celebración do Pleno, que entón tería sido o 22, convocando a sesión informativa, sen embargo, no venres previo, que sería o 19. Dinas alegaciones, nótese que este criterio temporal é tan só máis habitual, non sendo único e variando este Concello a vontade, cando se convoca, cando non, sen comunicación previa, se quera de cortesía ás voceiras dos grupos municipais. Ademais, neste caso, con anterioridade a esta convocatoria, o borrador de orzamentos non foi informado pola Comisión Especial de Contas, nin se enviou ao Pleno a oposición ningún documento con respecto a eles referido.
Bueno, pois en relación á convocatoria que foi defectuosa, debe indicarse que este asunto non en sí unha reclamación do orzamento. Igualmente, para evitar estas incorreccións, debe aclararse que ao ser o día 24 de xuño festivo, por este motivo non se pode contar como día hábil entre a celebración e a convocatoria. O exixir a normativa que teñen que transcurrir 2 días hábiles completos entre a celebración e a convocatoria e o ser a celebración do pleno 25 de xuño, o ser mércores festivo por San Xoán, fíxose necesario respectar o 23 martes e o 22 lunes como completos e por isto obrigatoriamente a convocatoria tivo que ser levada a cabo o venres 19. Respecto ao que alega da Comisión Especial de Contas, é necesario aclarar que a Comisión Especial de Contas coñece únicamente da conta xeral. Non se pode confundir contas con orzamento municipal, son completamente diferentes. Da conta xeral coñece a Comisión Especial de Contas, que é unha comisión obrigatoria legalmente para coñecer das contas da corporación. Todos os demais expedientes se dictaminan pola Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, pois neste Concello de Outeiro de Rei non se creou a Comisión Informativa de Facenda, tal e como consta en acta da sesión plenaria extraordinaria de 22 de xuño de 2023. Non se pode confundir Comisión Especial de Contas, que si existe en todos os concellos para o estudio e ditame da conta xeral, con Comisión de Facenda, que existe únicamente se se crea ex profeso pola Corporación Municipal. Respecto á segunda alegación que di que o orzamento é presentado para aprobación de pleno de 25 de xuño do mesmo ano da súa eventual execución, que presentase sen a previa aprobación das liquidacións dos orzamentos do previo, que se realizan en unidade de acto, e a presentación de orzamento non precedeu informes en que era convocatoria da Comisión de Contas, entre paréntesis de Facenda, do Concello de Outeiro de Rei. Si ben é certo que o orzamento municipal do Concello de Outeiro de Rei se aproba inicialmente en sesión de 25 de xuño, unha vez entre en vigor, farano con efectos de 1 de xañeiro de 2026, e aínda que o recomendable sería que estivera en vigor nesa data, en ningún caso pode considerarse nulo de pleno dereito por este motivo. A cuestión referente ao incumprimento do prazo de elaboración do orzamento e de remisión ao pleno debe centrarse na análisis de que tipo de vicio supón dito incumprimento. Así, o artigo 48 da Lei de Procedimento Administrativo Común das Administraciones Públicas di que son anulables os actos das administraciones públicas que incorran calquera infracción de ordenamento xurídico, no caso de defectos de forma, como é o caso, incumprimento do prazo de remisión e entrada en vigor, pero só determinará nulabilidade cando o acto carezca dos requisitos formais indispensables para alcanzar o seu fin ou dé lugar á indefensión dos interesados. E di no apartado terceiro, a realización de actuacións administrativas fora de tempo establecido para elas só implicará a nulabilidade do acto cando así o impoña a natureza do termo ou do prazo. Así o ven considerando de forma constante a xurisprudencia. Sentencia do Tribunal Superior de Justicia de Canarias 304/2002 de 15 de maio de 2002, que di expresamente que, seguindo o tenor literal da Lei Reguladora das Facendas Locais, a elaboración e aprobación dos orzamentos das entidades locais deben ser remitidos antes do día 14 de outubro de cada ano ao Pleno da Corporación para a súa aprobación, emenda ou modificación. Con todo, o orzamento aquí impugnado foi presentado para a súa aprobación en novembro de 98, sen entrar nas razóns xustificativas deste tardío envío. Mais para declarar a nulabilidade é necesario ben que o acto carezca dos requisitos indispensables para alcanzar o seu fin ou ben que dé lugar en defensión dos interesados. O trámite seguido para a aprobación dos orzamentos non impediu a impugnante facer as alegacións que estimou oportunas, e tales alegacións foron analizadas e rexeitadas polo órgano competente. Igualmente derruba dita afirmación a institución da prórroga orzamentaria, contemplada polo legislador no suposto de incumprimento de prazos. O réxime xurídico de aprobación e entrada en vigor do orzamento atópase no 169 da Lei de Facendas e no 20 do Real Decreto 590 de 20 de abril. A vista disto, a entrada en vigor do orzamento se producirá ao día seguinte á publicación no Boletín Oficial da provincia. Por tanto, esta data para ter en conta é non a da aprobación inicial. Quere isto dicir que se a 1 de xaneiro non entra en vigor o orzamento definitivo, entenderase automáticamente prorrogado
ou do exercicio anterior. Por outra banda, chegado un de xaneiro, se o orzamento non entrase en vigor, automáticamente se entende prorrogado do exercicio anterior até que o definitivo non se publique na forma anteriormente sinalada. Publicado o remitido aos órganos correspondentes, entrará en vigor con efectos 1 de xaneiro do exercicio correspondente, con efectos retroactivos, e as operacións efectuadas durante a vixencia do orzamento prorrogado entenderánse realizadas sobre o orzamento definitivo, debendo efectuarse no seu caso os axustes necesarios para dar cobertura ás mesmas. Respecto á necesidade de ter aprobada a liquidación anterior, é fundamental que as alegacións vayan apoiadas nalgún fundamento xurídico. Debe indicar en que precepto de toda a normativa existente exíxese que para aprobar os orzamentos tenha que estar aprobada a liquidación do ano anterior e indicar tamén iso que alega de que a aprobación da liquidación realizase en unidade de acto no pleno, tendo en conta que a liquidación dos orzamentos apróbase por decreto de alcaldía. A vista da motivación anterior e dictaminar favorablemente esta proposta pola Comisión de Asuntos do Pleno, propone ao Pleno da Corporación primeiro desestimar as alegacións presentadas por Elvira Lombao Vila, Noelia Pardeiro Fontpedriña e Miguel Vieito Villar no período de información pública do orzamento municipal. Segundo, aprobar definitivamente o orzamento municipal para 2026. Terceiro, publicar na voz de Lugo o texto íntegro aos efectos da súa entrada en vigor. Pues esta é a proposta que vamos pasar a votar. Votos a favor da proposta que acabamos de ler para determinar a non aceptación da reclamación. Votos a favor da proposta 9, votos en contra 3, abstencións 1. Queda aprobada con 9 votos a favor e, polo tanto, non habendo máis asuntos, levantamos a sesión.